O alcalde Luís Soujo confirmou a que será a localización do novo centro de saúde, na que a Consellería de Sanidade executará o proxecto previsto na fase 1 do Plan de Infraestructuras Sanitarias de Atención Primaria, aprobado en outubro do pasado ano. O lugar escollido sitúase a carón do concello, nunha parcela de titularidade municipal. O emprazamento xa recibiu o visto bo de Sanidade. Vamos a intentar leválo xa a este pleno. Se non conseguimos, pois faceremos un pleno extraordinario e xa poñer os terrenos a disposición. Hai o compromiso da Consellería que xa empezaran os técnicos a traballar. Xa estuvo a arquitecta municipal mirando que encaixaran pois en este espacio todos os habitáculos que eran necesarios, efectivamente cóllenos, incluso vamos sobrados en metros cuadrados. Unha oportunidade que non podemos desaproveitar e xa que estamos en nivel 1, pois que empezar a traballar canto antes e, bueno, pois canto antes podamos poñer en servicio este centro de saúde, pois ben para todos os veciños de Porto do Son. Segundo explicou o rexedor, a vontade do Concello pasa por aproveitar a construción deste centro para crear na súa contorna un espazo de uso público para esparexemento e lecer, unha proposta que ten perfecto encaixe coas necesidades da Xunta. Pois é unha finca moi céntrica onde vamos a estudiar xa non só como ubicar o centro de saúde, senón recuperar toda a contorna entre Casa de Cultura e o Concello e estudiar, porque aquí antiguamente pois estaba a Alameda de Porto Son e queremos tamén recuperala, non? Ademais de aumentar en máis dun 66% a capacidade do actual, o novo centro contará tamén con novos espazos e servizos. Vai ser un centro de saúde cumprindo todas as normativas, incluso vai haber unha sala de fisioterapia, odontoloxía, vai ter todos os servicios, non? A construción do novo centro de saúde virá dar resposta ás necesidades actuais en materia sanitaria, xa que o vello edificio, cunha antigüidade de preto dos 30 anos, presentaba numerosas carencias e non existía a posibilidade de poder ampliálo. A intención do Concello pasa por derrubar tamén o inmoble e recuperar esa zona para uso público. É un edificio que xa moi antigo, mal situado, non hai bons aparcamientos e, bueno, ademais está moi abatido polos ventos do sur e o que decidimos foi recuperar aquela contorna. Aquel edificio desaparecerá e creo que vai a mellorar tamén a contorna moitísimo.